O proxecto que tiñas entre mans antes do estado de alarma era da serie, pero había algún outro? A verdade é que non tiña moitos proxectos referidos ao mundo da interpretación, sí que tiña varios traballos respecto ao mundo da influencia que incluían desplazamento, entón tiveron que ser cancelados, como por exemplo unha colaboración con AliExpress, coa marca AliExpress, pero o único que foi cancelado foi este proxecto, ningún outro, porque non podo desplazarme, obviamente, a Madrid. Como afectou todo isto a ese proxecto? Xa nos dixeches que por tema do desplazamento e demais. Esa marca pediuche en algún momento que fixeras algo interno na túa casa ou se deixou todo para outro momento? Sí, de feito, cambiouse a idea da colaboración, iba a ser un directo na empresa, nun plató, por así dicilo, todo máis profesional, pero agora vou a facer un directo na miña casa, mandáronme as prendas que teño que enseñar á miña casa, entón vai ser un directo desde a miña habitación. Perfecto. Agora desplazámonos ao mundo das series. Na serie que está ahora mesmo emitíndose na televisión de Galicia, como afecta todo isto a esa rodaxe? Continuares coa rodaxe? Non? Pois, por sorte, o rodaxe terminou, xa estaba a serie casi montada, polo cal non tuvimos ningún problema, pero sí que a situación afectou a as entrevistas que tiñamos concedidas, a publicidade da serie, por exemplo, contratamos moita publicidade para as paradas de bus, ninguén vai a velas. Foi un pouco desperdicio. Moitos programas cancelaron a nosa entrevista, pero moitos outros adaptáronse. Por exemplo, eu puiden asistir ao programa Land Rover, tiven que ir soa e viñeronme a buscar dende Santiago, e obviamente foi sen público, pero pude facelo, estou moi contenta co resultado. Logo tiven unha videoconferencia con outro programa, tamén para falar da serie, Malicia Galicia, creo que se chamaba. Entón, aunque a publicidade da serie viuse reducida, pudimos facer algo. Ahora trasladámonos a Rebeca Stones en Instagram, a influencer, das máis importantes a nivel Galicia. Rebeca, agora mesmo na túa casa coñecemos que sigues subindo historias, sigues con contenido, pero este contenido, canto tardas en crealo? É dicir, esta situación afectache a nivel psicolóxico? Realmente eu teño unha situación moito máis fácil porque vivo nunha casa, teño xardín, estou facendo a cuarentena coa miña familia e coas miñas mascotas, polo cal estou moi acompañada. Entón, a nivel psicolóxico, dentro do que cabe, dentro de que esta situación afectanos a todos, estou bastante ben. Sí que é certo que estou sendo moi productiva, moito máis que antes, xa que teño todo o tempo do mundo. Estou escribindo moito máis e traballando moito máis no meu novo libro. Estou facendo máis contido para YouTube, para Instagram e incluso abrirme un perfil en TikTok, que é unha nova red social. Entón, sí que é certo que estou traballando moito máis. É verdade que estou cotizando menos diñeiro porque as marcas funcionan dunha maneira moito máis tranquila, moito máis coidada, teñen moito coidado, moita tranquilidade porque obviamente as súos traballadores están descansando en casa, entón todo vai moito máis despacio, polo cal estou facendo menos colaboracións, pero o contido creceu moitísimo. Respecto ao Instagram, ti fas o contido, o feedback do teu público nesta situación afecta, non? Estás recibindo máis feedback, positivo ou negativo? Realmente é casi o mesmo. Teño as mesmas visitas nos stories, por exemplo, a mesma cantidade de likes, as mesmas visitas en YouTube. As visitas e o feedback é o mesmo realmente. Sí que é certo que subín moito de seguidores porque estou facendo sorteos, estou colaborando con outras influencers, estamos como buscando colaboracións alternativas ás marcas para poder seguir crecendo. E sí que é certo que teño máis seguidores e que estou crecendo moito máis rápido, pero o demais segue exactamente igual. Agora un tema un pouco máis solemne sobre o Ministerio de Cultura. Non sei se viches a publicación que se fixo ao principio da cuarentena. Ti que opinas sobre este respaldo ou non respaldo que está a facer o Ministerio? Por redes sociais vin moitas folgas que iban facerse de deixar de subir contido ás redes sociais, de deixar de consumir contido tamén. Eu creo que temos moi pouco apoio por parte da institución, eso é verdade, pero tamén creo que esta situación é nova para todos
temos que priorizar outro tipo de cousas, non? Como, por exemplo, a sanidade, etc. Así que podo chegar a entender que neste campo da cultura vayan con un pouco de retraso. Podo chegar a entendelo, pero espero que en un futuro non moi lexano nos presten máis atención.